Residuo: todo produto ou material que despois de ter sido producido, manipulado ou usado se tira porque xa carece de valor para quen o posúe. Existen todo tipo de residuos, algúns deles de xestión moi complicada, pero no noso traballo imos centrarnos nos residuos sólidos urbanos. Na actualidade, os residuos sólidos urbanos dos concellos de Galiza seguen dous camiños, o de Sogama ou de Nostián e Lousame. Estes modelos coinciden na defensa do principio dos 3 R's, é dicir, R de reducir e racionalizar o consumo, R de reutilizar todos aqueles produtos que aparentemente son inservibles pero que aínda están na súa vida útil, e R de reciclar convertendo os residuos en materias primas que sirvan de base para a elaboración de novos produtos, mas non aplican da mesma maneira. Para saber como funcionan os distintos sistemas de tratamento de lixo, iniciamos a nosa andaina visitando a planta de tratamento de RSU de Sogama. Esta planta procesa o 80% dos residuos producidos en Galiza e a ela están adheridos unha boa parte dos concellos galegos. Para a recollida inicial de residuos, usa varios tipos de contedores. Un contedor azul para papel e cartón, un iglú verde para o vidro, un contedor amarelo onde se botarían os envases e, por último, un contedor verde onde se bota a materia orgánica e outros materiais non reciclables. Destes contedores, só o amarelo e o verde son conducidos en camións ou en trans dende a multitude de puntos da nosa xeografía ata o complexo medioambiental de Cerceda. Unha vez aquí, o contido do contedor amarelo vai ser separado en distintas fraccións. Por un lado, mediante electroimáns e outros métodos, sepáranse os distintos tipos de metais, mentres que os distintos tipos de plásticos son separados por medio dunhas máquinas que usan lectores ópticos. Tamén dispón dunhos poucos operarios que tentan corrixir manualmente os erros das máquinas. Estes materiais así seleccionados son enviados posteriormente ás plantas de reciclaxe. A nosa visita a Sogama non incluíu, con todo, o lugar onde se procesan os residuos de contedor verde, onde se atopa, entre outros, a materia orgánica. Estas bolsas son introducidas nuns grandes follos nos que se separan os metais e o resto é triturado e secado para producir o que se chama CDR, ou combustible derivado de residuos. Esta nave enorme que estades vendo aquí é o almacén de CDR. E dado que non podemos visitarle, temos que ver o combustible a través da porta do almacén. O autobús vai a pasar o máis despaciño que poida por diante da porta e nós temos que prestar a máxima atención posible a mirar por dentro. Vale, os de diante xa estamos mirando. Prestad atención por dentro da porta. Temos que ver por debaixo da porta o que hai dentro da nave. Vichedes algo? Que vichedes? Sogama incorpora á súa filosofía medioambiental un cuarto R, o de recuperación enerxética. Este proceso consiste en que o residuo combustible é levado a unha planta de incineración onde se queima o tempo en que se converte en enerxía calorífica producida en enerxía eléctrica. É precisamente esta incineración de residuos a que os grupos ecoloxistas se opoñen radicalmente, alegando que os fumos emitidos pola chimenea e as cinzas orixinadas son enormemente tóxicas. No noso concello, pola contra, non está adherido a este sistema de tratamento de residuos, senón que forma parte dun reducido grupo de 9 concellos, agrupados na mancomunidade dos concellos Serra do Barbanza, que levan os seus residuos a tratar á planta de Lousame. Para saber como o noso concello se desmarcou do sistema de tratamento de Sogama adherindo ao de Lousame, decidimos entrevistar a don Xosé Manuel Penas Patiño, mestre xubilado do noso colexio e exalcalde de Rois polo BNG durante os anos 2003 a 2007. Ben, o obxectivo principal era, evidentemente, acabar coa situación de depósito incontrolado
de residuos de todo tipo que se estaban levando a un monte municipal, que era o Monte do Barreiro, e ali se tiraban de calquera maneira, se tiraba todo tipo de residuos. E entonces o que se pretendeu facer foi deixar de facelos desta maneira, porque o que daba lugar era a que a veces houbera roedores, a que houbera incendios forestales, etc. etc. E entonces isto se clausurou por medio dunha subvención que nos otorgou a Consellería de Medio Ambiente da Xunta de Galicia, e ao mesmo tempo e en paralelo por conta do Concello o que fixemos foi tamén eliminar basureiros incontrolados que había ao redor duns 75 basureiros por todo o término municipal, onde os veciños tiraban calquera tipo de lixo, residuos agrícolas, botellas, tiraban de todo. Unha vez que eliminamos o basureiro encontrado do Monte do Barreiro, pois nos quedaban dúas opcións, que sería a opción Sogama e a opción Lousame, é dicir, a Mancomunidade de Concellos do Barbanza ten unha planta de tratamento do lixo. Entonces fixemos un estudio para ver cal era óptimo e encontrámonos con que tanto ecolóxicamente como económicamente era preferible o vertedoiro de Lousame, a planta de tratamento de lixo de Lousame, tanto ecolóxicamente como económicamente, para o Concello e para os veciños. E o que se necesitou foi que os veciños evidentemente se implicaran, porque a separación de residuos pois é un pouco máis incómoda que tirar todo xunto. Entón, o que se fixo foi unha campaña onde se deron uns folletos, onde se lle deron incluso uns contenedores gratuitamente para que les separaran a casa, e onde se fixo pois unha campaña e se emitiron bandos para conseguir que isto fora unha realidade. Sí, espera, A, B, C. Ansiosos por saber máis sobre os residuos orgánicos de Rois, decidimos elaborar unha enquisa e repartila entre todo o alumnado de secundaria, obtendo interesantes conclusións. Vale, agora se vas máis a modo... Dúas a C. A inmensa maioría dos alumnos pensan que os contenedores están a unha distancia razoable das casas, pero a recollida non é igual en todas as aldeas. Únicamente nun 44% hai unha recollida diaria ou de cada 2 días, e ata nun 56% segue outra prioridade, porque isto depende da lonxanía ou da produción de residuos. A porcentaxe de residuos orgánicos no lixo varía entre un 20 e un 60%, e até un 60% do alumnado sinala que no contenedor verde só bota residuos orgánicos. Ademais, constatamos un bo coñecemento. Xa, pero ainda existe un 35% dos alumnos que non se para adecuadamente e pode botar outro lixo. E máis, dentro dunha mesma aldea non todos os veciños están igual de concienciados. Non obstante, dos residuos xerados na casa, ata un 75% é reciclado dentro da propia casa, ben para facer compost ou aboar as leiras. Por último, poderíamos destacar o descoñecemento do alumnado sobre a política do Concello en conta aos residuos. Hasta un 39% a descoñece. Un 21% di que é boa e efectiva, e ata un 40% manifesta que non é efectiva ou que é mala. Entre as propostas estaría mellorar a disponibilidade dos contedores. Algúns moi distantes das casas e melloran a información e concienciación dos veciños. Ben, pois xa sabemos cal é a xestión do lixo doméstico feito polos veciños de Rois. Mais, que é o que pasa agora con eles? Para responder a esta pregunta, dirixímonos cara a Lousame, a planta de tratamento de residuos da Mancomunidade de Barbanza, que trata o lixo de 9 concellos, onde da man de Marta recibimos unha detallada explicación de todo o que ali se fai. O complexo medioambiental do Barbanza, estamos situados no concello de Lousame. A planta de Barbanza comezou a funcionar no ano 2003, xestionando residuos de 3 concellos, nada máis. O concello de Lousame, que é o concello no que estamos situados, o concello de Brión e o concello de Porto do Son. Despois, ao longo do tempo, se foron incorporando máis concellos. Na actualidade son 9 en total. Se chegaron a incorporar, a parte de Brión, Lousame e Porto do Son, Muros, Rois, Carnota, Pontecesures, Ames e Noia. Xa dentro da planta, a primeira parte que vemos é correspondente aos residuos do contedor de tapa amarela, que son os inertes. Unha vez vertidas as bolsas, estas son abertas por unha máquina que a rompe,
e o contido vai por unhas cintas transportadoras, permitindo ás traballadoras poder facer unha selección manual dos residuos reciclables. Unha vez feita a separación, os materiais empácanse mediante prensas para posteriormente seren enviados ás diferentes plantas de reciclaxe. Así, recupéranse 4 tipos de plásticos, metais e tamén os bricks. Co polietileno de alta densidade, por exemplo, elabórase granza. Tedes aquí un exemplo do que faría a planta de reciclaxe que nos recolle este material, o polietileno de alta densidade. Que fan con el unha vez que lles chega a planta? Pois o que fan é lavalo e trituralo. Quedaría con este aspecto que vedes aquí. Vale? E unha vez que o teñen lavado e triturado, o que fan é fundilo e tinguilo de negro. Quedaría con este outro aspecto. Parecen lentelliñas negras. Por que a tinguen de negro en este caso? Porque o que van a facer con este polietileno é tubería negra de rego. A continuación, desplazámonos á parte da planta onde van os contedores de materia orgánica, que suman unha parte importante dos residuos domésticos, e que mentres no sistema Sogama eran incinerados para a produción de enerxía eléctrica, aquí van ser tratados para a elaboración de compost, un fertilizante que se pode empregar en agricultura ou xardinería. Son os propios microorganismos que están no lixo orgánico os que transforman ese material en compost apto para uso agrícola, non? Pero nós o que temos que facer desde aquí é mimar a esos microorganismos. Temos que darlle as condicións axeitadas para que descompoñan ben esa materia orgánica. Entón, que vamos a facer con esa materia orgánica? Remexela de vez en cando. O resultado final é o compost, un fertilizante sen mal olor. Para a calidade do cal é clave a separación en orixe. Finalmente, a planta presenta un vertedoiro controlado para todos aqueles residuos que son irrecuperables. En esencia, é un foxo escavado no chan e illado do solo. Nese vaso, colócanse as capas que rexeite hasta que se cobre o vaso, e recupérase o metano producido mediante unhas turbinas para empregalo como enerxía eléctrica na instalación. Cando o vertedoiro está completo, clausúrase e revexétase. Os lixiviados deste vertedoiro son moi contaminantes. Polo tanto, van pasar por unha depuradora cunha caldeira alimentada con casca de améndoa. Como e por que xurdiu a planta de Lousame? A planta de Lousame xurdiu como iniciativa por parte dos gobernos locais en aquel momento na zona do Barbanza, como alternativa a Sogama, non? Gobernaba o Partido Popular en aquel momento con Fraga e o seu sistema de xestión de residuos polo que apostaron foi por clausurar os vertedoiros incontrolados que había por todo o país, pero se centraron en crear unha única planta que era Sogama, que o que iba a facer era queimar o lixo, non? Entón, pois había sensibilidade por parte de certos concellos daqui da zona que buscaban unha alternativa. Era un momento en que había fondos europeos, ademais, para crear plantas de compostaxe e de reciclaxe, e se uniron varios concellos, gobernados na maioría dos casos por coalicións PSOE-BNG, e apostaron por unha alternativa a Sogama e se creou esta planta de compostaxe. Son as principais diferenzas entre o tratamento de residuos en Lousame respecto a Sogama? Pois a diferencia está en que aquí se cumple o que pide a xerarquía de tratamento de residuos, non? O terceiro dos 3 R's fala de reciclaxe, e a reciclaxe implica tamén a reciclaxe da materia orgánica. Cal é o motivo polo que a maioría dos concellos se aderiu ao Sogama en vez de ao plan de compostaxe de Lousame e de Nostián? Porque en aquel momento apostar por Nostián ou por Lousame supuña un esforzo extra, necesitaba de vontade política clara por parte dos concellos que buscaran unha alternativa. Había que buscar subvencións, había que unirse entre varios que tiveran esa intención de apostar por unha alternativa, cando o sistema de Sogama era algo que viña dado xa pola administración en aquel momento, non? Cal é a vosa opinión respecto á incineración de residuos? Máis que a nosa opinión é o que di a legislación. Toda a legislación, tanto a nivel europeo como estatal, di que hai que cumplir unha xerarquía á hora de tratar os residuos, e esa xerarquía pasa por invertir en prevención, o primeiro dos 3 R's e o R de reducción, invertir en producir menos lixo. Pasaríamos despois pola reutilización do lixo que produzamos, intentar buscarlle novos usos o que se poida.
centrarnos na reciclaxe, non só de envases plásticos, de vidro e de cartón, sino na reciclaxe tamén da materia orgánica. E despois, por último, en esa xerarquía, é cando podemos falar de incineración ou de eliminación en vertedoiro, pero só poderían acabar nunha incineradora ou nun vertedoiro aquela fracción do lixo que non teña posibilidade de ser reciclada. Xa que os residuos orgánicos son o 50% dos residuos sólidos urbanos, cal é a mellor maneira para o seu tratamento? O mellor xeito de tratar os residuos orgánicos, os biorresiduos, é transformalos en compost, estabilizalos a través do proceso de compostaxe ou de biometanización, porque é o xeito de evitar os problemas ambientais que xeneran os residuos orgánicos. Se os residuos orgánicos acaban nun vertedoiro, están producindo, por unha banda, gases de efecto invernadoiro, como pode ser o metano, que ten 21 veces máis capacidade de efecto invernadoiro que o propio CO2, estarían contaminando tamén as augas e estarían contaminando o solo. Se acaban nunha incineradora, pois tamén estamos falando de problemas ambientais con eses gases e se van mesturados con plásticos, pois con incluso sustancias canceríxenas. Entón, o mellor xeito de tratar os biorresiduos é a través de elaboración de compost. Cales son as ventaxes da compostaxe e os seus usos? A primeira vantaxe é a vantaxe de que estamos evitando os problemas ambientais que producirían esos residuos orgánicos na natureza, non? As que xa falamos antes. Por outra banda, se obtemos un compost de calidade, que se obtén sempre cando haxa unha boa separación en orixe, pois estamos conseguindo pechar o ciclo do carbono, transformando os seus restos de comida nun abono moi rico, con un valor agronómico moi importante para os solos agrícolas. Estamos aportando aos solos materia orgánica, estamos aportando aos solos nutrientes como calcio, magnesio, potasio, e a fin de contas estamos axudando a mellorar a produción dos solos, evitando ao mesmo tempo a súa erosión. Que podemos facer nas nosas casas para colaborar no mellor aproveitamento dos residuos? O primeiro que podemos facer nas nosas casas é pensar como producir menos lixo. Ser conscientes de que nós podemos facer moito en ese sentido, non? Evitar o uso de bolsas de plástico, evitar o exceso de embalaxes. Sempre que poidamos podemos optar por embalaxes máis facilmente reciclables, como pode ser o cartón ou o vidro, e evitar na medida posible pois envases plásticos e tetrabricks e latas, non? Optar por produtos a granel e a poder ser da zona tamén. E unha vez que producimos lixo, pois no lixo que produzamos separalo correctamente. Cales son os principais problemas que se atopan no tratamento de residuos e cal sería o vosso plan de futuro para a planta? Bueno, os problemas que te atopas é como chegar a xente, non? Como chegar a cidadanía para que colaboren en esa separación en orixen, non só no que é producir menos lixo, sino no lixo que produzan, como separalo correctamente. Facemos campañas, insistimos no importante que é separar. Creo que a día de hoxe todo o mundo sabe perfectamente que é o que se debe botar en cada un dos contedores. Moita xente o está facendo correctamente, pero outra xente pois sigue sin facelo. Creo que deberíamos de incentivar a poboación con medidas económicas para que o fagan correctamente. Hai outros modelos que se ve que están funcionando ben e a eso deberíamos chegar, pero non só implicarnos nós desde a planta como xestores dos residuos, sino toda a sociedade, o que son as administracións locais e as administracións autonómicas teñen que facer tamén un esforzo para conseguir que a xente separe correctamente e produza menos lixo. Cal será o futuro do tratamento de residuos? O futuro do tratamento dos residuos ten que pasar por invertir moito máis en prevención, producir menos lixo, e no que se produza apostar polo tratamento biolóxico da materia orgánica, con procesos moi sinxelos, non temos por que ter macroplantas. O proceso de compostaxe é un proceso moi sinxelo que precisa de moi pouca tecnoloxía e reciclar o resto dos materiais. Entón, o futuro ten que estar en pequenas plantas, con tecnoloxía moi sinxela e descentralizar os modelos finalistas, como o modelo de Sogama, non? Onde o lixo que ten posibilidades de ser reciclado, pois moito dele acaba queimándose ou moito dele acaba nun vertedoiro, non? Descentralizar, plantas pequenas e compostaxe dos residuos orgánicos. Ademais da planta de Lousame, que trata os residuos en grandes cantidades,
Soubemos doutras experiencias a media escala, como a levada a cabo por Manolo Soto Castiñeira na Universidade da Coruña, na que fai a compostaxe dos residuos orgánicos dun comedor universitario, e tamén o tratamento de augas residuais mediante unhas balsas de depuración. Estánse compostando os residuos orgánicos que se xenera no comedor universitario de arquitectura, que é esta facultade que está aquí detrás, vale? De acordo con Manolo Soto, que tamén investiga na xestión dos residuos de laboratorio, o tratamento de residuos orgánicos e augas residuais mediante filtros verdes podería estar descentralizado ata en comunidades de 2000 habitantes. Galiza estaría moi atrasada neste aspecto con respecto a outras comunidades autónomas como Cataluña e Valencia, ou países como Inglaterra, Francia ou Austria. A pesar de todos estes sistemas para o tratamento de residuos, non nos queda a menor dúbida de que o traballo fundamental está nas nosas mans, nas nosas casas. Neste sentido, temos claros exemplos de moitos alumnos e alumnas do colexio que reciclan a materia orgánica nas súas propias casas. Este composteiro fixeno especialmente porque eu son pescador e para ter miñocas e todo, pois aquí nacen bastante ben. Estas miñocas son as típicas miñocas de anillos que os pescadores utilizamos para pescar debido a que comen moito sustrato da terra e teñen unha carne dura e forte e iso permítenos que a hora de metelas no anzuelo non rompan con facilidade. Estamos na miña casa, no Sisto, que pertence ao Concello de Rois, é unha aldea pequeniña. Este é o meu composteiro, temos outra lá abaixo que nos dou a Xunta, e, bueno, metemos a materia orgánica que separamos na casa, leva restos de comida, erva, cinzas de chimenea. Este é outro composteiro que temos, que é o que nos do Concello de Rois, que nós antes tiñamos un e usábamolo para toda a erva que cortábamos, toda a cinza, e explicáronos, cando nos trouxeron este composteiro, explicáronos que non era bo botarlle tampouco toda a cinza ni toda a erva. Entonces, eles viñeron, puxéronno e asesoráramos. Cada mes viñan, remexíamolo, tomábamos a temperatura, entonces botando menos cantidad de erva e menos cantidad de produtos que eran ácidos, tiñan unha temperatura idónea e facía o compost moito máis rápido. E aquí en Rois a xente está moi implicada porque cada vez hai menos animales, entonces non hai esterco, e sempre plantamos unhas lechugas, plantamos uns tomates, algo. Entonces a maneira de ter abono, sin compralo, é co compost. Para mellorar a nosa eficiencia na compostaxe doméstica, invitamos a María, da Asociación Ecoloxista Adega, a darnos unha charla sobre residuos, nas que tratou o tema dos pasos que debemos dar para facer unha boa compostaxe caseira. Como decía, isto é os residuos orgánicos. Se nós eliminamos, xa reciclamos estos residuos orgánicos, a nosa bolsa xa queda moito máis pequeniña, non? Nos quedarían o papel, o plástico, o vidro e os metais. Ao finalizar a charla, aprendemos como construir e pôr en funcionamento un composteiro. Mira que macho son polo tapa. Outro. Vamos a facer un puzzle. Non, botade para aquí, para aquí. Para aproveitar o máximo posible. Vale. Por onde corto? Así por aquí? Sí, máis ou menos, pero a ver se nos poñemos de acordo. Onde o queremos poñer? Aquí, por exemplo. Aí mesmo, sí. Aquí, veña. A ver, vamos a poñelo cara alá, cara atrás de todo. Isto é unha pared pequeno. A ver, vamos a poñerlos todos iguais. E ese é grande tamén, non? Outro xeito. Para que non escape. Será outro xeito, non? Penso meu. Mira, agora non sei cando se porten mal encerrelos aquí. Vale, ben. E deixamos... Non me cerrar aquí dentro, E deixamos o pequeno de porta, vale? Este é o que non unimos, que é a porta. Hai que unir eses tres. Non. Esperade. Pero que eu quero? Esperar un punto. Así non tes un alicate? Sí, tes as tenazas aí. A ver, recollemos. Vimos a cubrir. Saca de aí, Julián.
Xa temos todas as ramas. Talle. María, aí vai a primeira miñoca. Moi ben. Isto era unha miñoca? Sí. Ves, mira, isto é o que temos que evitar. Isto vai para o lixo. Os restos de... E agora lle tiramos follas por enriba. O ideal sería ter un pauliño, un pau para... A principal conclusión do noso traballo é que o futuro debe ir cara ao aproveitamento eficiente e racional dos recursos, incorporando a nosa vida cotiá o principio dos 3 R's. Non debemos tratar o planeta como se nós fósemos os últimos en habitalo, senón máis ben como os primeiros que somos plenamente conscientes do dano que as nosas actuacións poden causar ao medio ambiente e ás xeracións vindeiras. Quizáis o máis importante de todo é que o futuro somos nós, e nas nosas mans estarán as decisións que poidan facer deste planeta un mundo mellor.